ti non corres atrás da persoa, ti non atas á persoa. O amor non ata. O amor ofrece liberdade. Cando ti queres a alguén, ti sumas á súa liberdade, non restas. Sí? Que pasa? Que a historia esta de príncipe e princesa que pasan calamidades e despois comen perdices, que nunca sabemos que pasou despois das perdices, eso debiu ser un Cristo caralludo ata que se divorciaron, porque aquelo xa se vía. Que xa, sabes, é dicir, en serio, esa idea do amor, como de que o namoramento é amor, fai a xente a veces asentar relacións nunha etapa de namoramento que é maravilloso, é divertido, é para disfrutar, pero que se ti, non sei, és un pouco unha persoa un pouco madura, ti sabes que non coñeces a persoa e que eso é xusto, é para disfrutar. E aséntanse relacións aí e despois a xente espera que sempre sexa así. Na vida non hai nada fácil. E o amor non é menos. Erich Fromm escribiu o famoso ensaio que liu moita xente, porque o pregunta se moita xente o liu e digo, para entendéchelo como foi. Que é a arte de amar, efectivamente, é dicir, amar é unha arte. Apréndese. É unha emoción e ti aprendes a xestionala. Aprendes os coidados. E desde ese punto, claro que o amor suma a túa liberdade. Pero esta outra historia que nos contaron resta. O amor é como se fose unha cadea. É unha persoa que tenta controlarte, quere que mudes. Non quere que te adaptes. Adaptarse. Quere que ti mudes. O amor parece que o miramos desde son eu e ti agora vas estar aquí e eu vou controlar o que fas, como falas, o que dis. Sí? Iso non é amor. Eu teño por aí un vídeo onde falo desto das relacións intermitentes e que hai xente que bota anos na que hai un vínculo que vai e ven cada pouco. Entre tanto ten outros e despois iso tampouco non é amor. Pode ser moi emocionante, pero non é amor. Cando digo que é difícil, non é que sexa difícil de conseguir, é difícil de construir, como a todo o bo na vida. As cousas fáciles sempre teñen trampa. E o namoramento é fácil. E ten a súa trampa. É temporal e ao final del hai que estar abertas ao amor e hai que construílo aínda. Ao final do namoramento a veces non hai nada. Ao final do namoramento a veces non che cae ben o paisano ou a paisana, sabes? O amor non é cego, pero o namoramento sí. O amor non é cego, por iso hai un traballo que é aceptar a persoa como é, abrazar as súas cousas malas ou que para ti poden ser molestas. O namoramento é fácil, todo funciona. Hai unha idealización, pero no final é cando comeza. Daquela, hoxe en día, non? Que desde a xente, desde moi nova, ten moitísimas relacións románticas ou afectivo-sexuais. Non practican a arte de amar. Porque a arte de amar pasa a veces polas relacións que fallan, pero teñen que fallar
despois do segundo ano pa diante. Dicir, pois foron 5 ou 6 anos, vale. Porque aí ata o ano e medio, 2, mira, entre un ano ou 2, non é que ao final fallou, é que ti cando quedaches sin droga, foches por máis, sabes? Non tiveches relacións de amor, tiveches droga. Estas persoas que se di, que o lin algunha vez por aí, namoradas do amor. Encántalles vivir iso. Agora a xente desde moi novas, igual, pois eso, cada ano e pico, teñen unha nova relación, non practican a arte de amar. Consumen esa droga. Son adictas a iso. É precisamente un capitalismo emocional. É un consumo de persoas. E ao final precisas a persoa para sentir todo iso. Non hai máis. Despois aí prodúcese, claro, que ao final do namoramento hai persoas que son máis maduras e toda esa inversión, porque hai unha inversión, a pesar de que é namoramento, queren, pois construir algo, e hai persoas que lles falta a droga e van a buscar a outro sitio, abren Tinder, cousas así. Que se fala moito agora o tema da tinderización do amor, que é iso, é o consumo de persoas. E a tinderización do amor leva tamén esta idea de que a persoa ten que ter estas características, ten que vir cunha descripción. E sí ou non, como que nos pechamos a descubrir a persoa. O love bombing que se fala, pero que digo, non pode haber tantos psicópatas, é un querer descubrir pronto a persoa para ver que ten todos os ingredientes que eu quero. E a veces, neses principios das relacións, descártoa por calquera cousa que eu decidín que non me encaixa. Non hai unha apertura a descubrir. Nin hai o sosego de coñecer unha persoa, precisamente, cando acaba o namoramento, non o sei, a ciencia di que entre os 6 meses e os 2 anos. Supoño que depende de canto consumas, de canto gastes, como aquela canción, se nos acaba o amor de tanto usarlo. Supoño que se o usas máis, acabache antes, non? Se o aproveitas. Pois iso, o final do amor, o final do namoramento, tens que decidir. Hai persoas que non deciden nunca, pero é que hai xente que desde moi nova entra nunha dinámica na que necesitan iso. E despois non funcionou. Tampouco probaches, non? Ou ao mellor temos que empezar a dicir, é que eu non funciono. Eu non sei construir vínculos. Estas cousas que antes se dicían, non? Xa chegada a unha idade, se estás solteiro por algo será. Pois é moi certo. Non sabes construir vínculos. Porque non hai intención. Porque, ademais, sí que é unha, por iso de capitalismo emocional, é unha mente capitalista, é unha mente do consumo. Sí? É unha mente do... É como que eu pensei aí atrás un día, non? Esta idea de que o amor, que non é amor, non? Low cost. Agora todo é low cost. Claro, gástase pronto. Non? É como algo que é moi bonito, baratiño, do Shein, sí? Pídelo no Shein, pero tamén é ruín. Como que os vínculos son así tamén, son moi bonitos, e vas a esa aí, a xente é... Pero é do Shein, é moi ruín. E a parte, todo o tempo me están saindo anuncios novos, quero máis, colecciono.
sí? Teño un currículo grande de vínculos, e o amor do Erich Fromm, non? O da arte de amar, sería ese amor de calidade. Esa chaqueta, non? Que che fai o xastre, que se vai facendo o teu corpo, non? A arte de amar tamén é iso. Ímolo facendo á nosa maneira. O amor moderno é a estantería de Ikea e a arte de amar, o amor é aquel moble de castilleiro que se o lixas e o luces sempre está ben. E que ten consistencia. E que a veces por fora igual non parece tan bonito, non? Doulle o sol, decolorou, o tempo pasou, pero trema. O amor é un pouco así. E agora pois, somos un pouco de amor do Shein, amor low cost, que non é amor. É curioso porque todo o mundo quere amor. E todo o mundo quere o de verdade, o que se sinte seguro. Pero despois non son quen de sostelos. Unha especie de persoas adictas a eses inicios, incapaces a veces de diferenciar o que é amor do que non é. Sí? O que está ben do que está mal. A tinderización do amor é tamén, que o lín nalgún sitio, que me gustaba moito, é relacións que comezan cun match e acaban cun ghosting. E é certo. É como que empezan con xa está. Pero tamén acaban, hostión que te dou. Porque non se practica a arte de amar. E a arte de amar en todo, é dicir, hai unha incapacidade real de ser consistentes nos vínculos, de calquera tipo. Tamén cas amizades. De ser unha persoa con fundura e con maciza no espírito, non? Que sabe estar. Ves persoas xa dunha certa idade que non teñen un asento na vida. Non? Antes dicía iso de sentar cabeza, que a mí non me gusta moito usalo, porque se dicía moito casar e ter fillos, e eu creo que isto non... hai máis formas, non? E si que me gusta moito usar iso de persoas con asento. E